Nesta práctica imos determinar o grau alcohólico dun viño. A primeira parte da práctica vai ser facer unha destilación. A destilación é unha técnica que nos permite separar sustancias que teñan puntos de ebulición diferentes. Imos proceder a facer a destilación preparando a montaxe. Para iso temos aquí unha manta calefactora. Nesta manta calefactora colocamos un balón de 100 ml. Axustamos o balón cunha pinza e imos engadir 100 ml de viño coa axuda dun funil. É conveniente engadir un prato poroso para evitar que haxa saltos de líquido durante a efervescencia. De seguido colocamos a cabeza de destilación e un termómetro coa axuda dun adaptador. Na tubuladura lateral da cabeza de destilación unimos un refrigerante. A parte inferior do refrigerante poñémoslle un colector que diriximos cara un matraz Erlenmeyer onde imos recoller o produto da destilación. É conveniente axustar ben e asegurar a montaxe. Cando comprobemos que a montaxe está firme, pois procedemos a encender a manta calefactora e máis a abrir a billa de auga. A auga entra pola parte inferior do refrigerante. Esa é pola parte superior. De tal xeito que nesta zona do refrigerante sempre vamos a ter unha zona fría. Nesta destilación estamos arrastrando todo o alcohol que contiña o viño. Como a diferencia de temperaturas entre a temperatura de ebulición do alcohol e a da auga non é moi elevada, en realidade o alcohol tamén vai ir arrastrando a auga porque se está formando unha mestura azeotrópica. No balón de reacción, iso sí, o que quedan son os sucres, os taninos e outros compoñentes do viño que podrían afectar a súa densidade. Mentre se está desenvolvendo a destilación, a temperatura do termómetro manténse constante. Temos que estar destilando hasta que teñamos a seguridade de que todo o alcohol que estaba inicialmente no viño, pois pasou ao matraz Erlenmeyer. Para ter a seguridade de que pasou todo ese alcohol, esperaremos a ter uns 60 ou 70 ml recollidos. Cando a temperatura suba do termómetro aos 100 grados centígrados, teremos a seguridade de que todo o alcohol que estaba inicialmente no viño foi xa destilado e estaría destilando en ese momento auga. Este azeótropo inicialmente tiña unha maior fracción de alcohol e unha menor fracción de auga. Conforme este progresando a destilación, a fracción de alcohol vai diminuindo e vai aumentando a de auga, ata que finalmente todo o alcohol que tiñamos no balón pois pasou para o matraz Erlenmeyer. O proceso de destilación é o que se utiliza, por exemplo, para a caña ou aguardente. Nese proceso, destílase o bagazo para separarlle, para extraerlle todo o alcohol que contiña dentro do bagazo. As primeiras fraccións desa destilación son fraccións cun contido alcohólico moi elevado. Pero conforme vai pasando o tempo, cada vez o contido alcohólico vai diminuindo e se se estende demasiado tempo, se se aproveita demasiado a pota do bagazo, finalmente vai tamén destilar unha parte de auga. Entón, o contido de alcohol desa caña, desa aguardente, vai diminuir. Cando xa sabemos que todo o alcohol pasou a este colector, pois recollemos a mestura hidroalcohólica e pasámola á probeta. Temos que seguir engadindo auga ata os 100 ml, que era o volume inicial de viño. Tiñamos inicialmente
100 ml de viño con una cantidad desconocida de alcohol y ahora tenemos 100 ml de una mezcla hidroalcohólica con la misma cantidad de alcohol que tenía inicialmente el viño. Tenemos que dejar a resfriar la mezcla hidroalcohólica un poco y después medimos cuál es su temperatura con ayuda de un termómetro. Procedemos entonces a medir o grado alcohólico utilizando un alcómetro. Un alcómetro es un densímetro que está calibrado para dar a medida en grado alcohólico. Los grados alcohólicos aparentes que se leen es de 14 grados. Leemos 14 grados, medimos 14 grados alcohólicos aparentes. Pero tenemos que hacer una corrección a 24 grados centígrados. Entonces, tenemos que hacer con ayuda de la tabla una corrección de esos 14 grados alcohólicos aparentes para restarle 0,94, o que nos da un grado alcohólico real de 13,06, que es el grado alcohólico que tenía este vino.